Neste vídeo imos percorrer os principais acontecementos e aspectos da historia de Grecia desde a Idade de Bronce ata o mundo helenístico, pasando pola época arcaica e a época clásica. O noso obxectivo é ofrecer unha visión xeral da evolución histórica de Grecia, así como dos seus logros e desafíos e da súa influencia no mundo moderno. A Idade de Bronce é o período da historia de Grecia que abarca dende o 3000 a.C. ata o 1200 a.C. aproximadamente. Caracterízase polo uso do bronce como material para a fabricación de armas, ferramentas e objetos artísticos. Durante esta época xurdiron dúas grandes civilizacións no territorio grego, a civilización minoica e a civilización micénica. A civilización minoica desenvolveuse na illa de Creta, e considérase a primeira civilización avanzada de Europa. Destacouse polo seu comercio marítimo, a súa escritura xeroglífica, a súa arquitectura palaciega e a súa arte refinada. O seu nome debe ser o lendario rei Minos, que, segundo a mitoloxía grega, encargou a construción do labirinto para encerrar o Minotauro. A civilización micénica desenvolveuse na parte continental de Grecia e en algunhas illas do Marexeo. Considérase a primeira civilización grega propiamente dita, xa que falaban a forma primitiva de grego e adoraban os deuses olímpicos. Destacaron pola súa organización política en reinos, a súa escritura silábica chamada Lineal B, a súa arquitectura monumental e a súa arte guerreira. O seu nome debe ser a cidade de Micenas, que, segundo a mitoloxía grega, foi o reino de Agamenón, o líder dos saqueos na Guerra de Troia. A Idade de Bronce terminou co colapso destas civilizacións debido a causas que aínda se debaten, como invasións, guerra, desastres naturais ou crises económicas. Este período de decadencia e oscuridade coñécese como a Idade Oscura de Grecia, que durou desde o 1200 ata o 800 a.C. aproximadamente. Durante esta época produciuse unha reducción da poboación, o comercio, a escritura e a arte producíronse migracións e invasións de povos como os Dórios, os sonios e os eolios. A época arcaica é o período da historia de Grecia que abarca desde 800 ata 500 antes de Cristo aproximadamente. Caracterízase polo resurdimento da cultura grega tras a idade oscura e polo nacemento da polis, a cidade-estado, que foi a forma de organización política e social máis característica dos gregos. Durante esta época producironse importantes cambios e avances na sociedade, a economía, a política, a religión, a literatura e a arte gregos. En primeiro lugar, o xurdimento da polis foi o resultado da agrupación de aldeas e comunidades ao redor dun centro urbano fortificado, que servía de sede do goberno, do culto e da defensa. Cada polis tiña a súa propia constitución, as súas propias leis, a súa propia moeda, o seu propio exército e o seu propio patrón divino, como Atenea en Atenas. Algúnas das polis máis importantes foron Atenas, Esparta, Corinto e Mileto. En segundo lugar, a colonización grega foi o proceso de expansión territorial e cultural dos gregos polo Mediterráneo e o Mar Negro, debido á escasez de recursos, á superpoblación, o comercio e e a procura de novas oportunidades. Os gregos fundaron numerosas colonias que mantiveron vínculos coas súas metrópoles, pero que tamén desenvolveron a súa propia identidade e autonomía. Algúnas das colonias máis importantes foron Sicilia, Magna Grecia e o Ponto Euxino. En terceiro lugar, os gregos inventaron o seu alfabeto a partir do alfabeto fenicio, que só tiña signos para as consonantes. Como o grego era un idioma con vogais, os gregos crearon tamén signos para representálas e cambiaron algúns signos tamén para outros sons. O alfabeto grego foi a base de outros alfabetos como o latino e o cirílico. A época clásica é o período da historia de Grecia que abarca desde o 500 ata o 323 a.C. aproximadamente. Caracterízase polo apoxeo da cultura grega que alcanza o seu máximo esplendor nos campos da política, a filosofía, a arte e a ciencia. Durante esta época producíronse acontecimentos históricos decisivos como as guerras médicas, a democracia ateniense, a guerra do Poloponeso e finalmente as conquistas de Alessandro Magno, que marcan o principio do helenismo. As guerras médicas foron unha serie de conflitos bélicos entre os gregos e os persas que tiveron lugar entre o 499 e o 449 antes de Cristo. Os persas, que dominaban un vasto imperio, tentaron someter as polis gregas, especialmente as de Asia Menor, que se rebelaron contra o seu dominio. Os gregos, que se uniron nunha alianza liderada por Atenas e Esparta, lograron resistir e vencer aos persas grazas ao seu valor, a súa estrategia e a súa superioridade naval. Algúnas das batallas máis famosas foron Maratón, Termópilas, Salamina e Platea. A democracia tenía así o sistema de goberno que se estableceu en Atenas a partir do século V a.C. e que se baseaba no principio da soberanía popular. Os cidadáns atenienses, que eran os homes libres maiores de idade, teñen dereito a participar na Asamblea, no Consello, os Tribunais e as Magistraturas, que eran os órganos de poder. A democracia ateniense foi o modelo de outras democracias posteriores e tamén o escenario de grandes figuras políticas como Solón, Clístenes, Pericles e Demóstenes. A Guerra de Peloponeso foi un conflito bélico entre as dúas polis máis poderosas de Grecia, Atenas e a Esparta, que tivo lugar entre o 431 e o 404 antes de Cristo. Atenas, que lideraba a Liga de Delos, unha alianza de polis marítimas, enfrontouse a Esparta, que lideraba a Liga do Peloponeso, unha alianza de polis terrestres. A guerra foi longa e cruenta e terminou coa derrota de Atenas, que perdeu a súa hexemonía, a súa democracia e o seu imperio. A guerra foi narrada polo historiador Tucídides, que a considerou a máis importante da historia grega, A guerra do Peloponeso tivo consecuencias nefastas para o mundo grego, que quedou debilitado e dividido. As polis perderon a súa independencia e a súa unidade e víronse envolvidas en guerras internas e externas. A democracia ateniense entrou en crise e foi substituída por formas de goberno máis autoritarias, como a tiranía e a oligarquía. A cultura grega tamén sufriu un declive e perdeu a súa originalidade e o seu esplendor. A guerra marcou o fin da época clásica e a transición á época helenística, que supuxo unha transformación radical do mundo grego. A época helenística é o período da historia de Grecia que abarca desde o 323 a 246 a.C. aproximadamente. Caracterízase pola expansión do mundo grego tras a conquista de Alexandre Magno, e pola fusión da cultura grega coas culturas orientais. Durante esta época producíronse cambios e avances na política, a sociedade, a cultura, a ciencia e a filosofía gregas. Alexandre foi o rei de Macedonia o conquistador do maior imperio da Antigüedade, que se estendeu desde Grecia ata a India. Foi discípulo de Aristóteles e admirador de Homero e propusese difundir a cultura grega polo mundo. Morreu aos 33 anos sen deixar un sucesor claro, e o seu imperio dividiuse entre os seus generais, que fundaron as dinastías dos Ptolomeos, os Seleucidas e os Antigónidas. A cultura e a sociedade helenística foron o resultado da mestura da cultura grega coas culturas orientais, que se produciu tras a conquista de Alexandre Magno. Creouse unha cultura cosmopolita e multicultural que se expresa nunha arte realista e dramática, unha literatura diversa, un sincretismo relixioso con cultos mistéricos e o auxe do monoteísmo, xunto coa difusión do grego común ou coiné. A ciencia e a filosofía helenísticas destacaron polos seus avances no coñecemento e a procura da felicidade con figuras notables como Euclides e Arquímedes e a fundación de diversas escolas filosóficas como o estoicismo e o picureísmo. A historia de Grecia é unha historia fascinante que nos mostra a evolución dunha civilización que deixa unha pegada indeleble no mundo, desde a idade de bronce ata o mundo helenístico pasando pola época arcaica e época clásica. Os gregos legáronnos un patrimonio cultural, artístico, filosófico e científico que segue sendo unha fonte de inspiración e admiración. A historia de Grecia, en definitiva, é unha parte esencial da historia da humanidade.